polo mes de xuño pasado, un grupiño de xente coa que coincidía en movilizacións, manifestacións, tuvo a xeñal idea de convidarme a participar neste proxecto, a ver se éramos capaces de poñelo en marcha. E desde o minuto un tuve a sensación de que por fin atopara o meu sitio. Hai que seguir nas rúas, hai que seguir reivindicando, pero temos que dar ese paso adiante. Temos que intentar entrar nas institucións e temos que intentar facer algo máis que dende fora non se pode. Se hai algo que me gusta de Ourense en Común sobre todas as cousas é o absoluto respeto que hai polas opinións de todos. E aquí todo é asumible, todo é debatible, e sempre desde unha postura de, o que decía antes, de absoluto respeto. Entonces, eso fai que a xente se sinta cómoda aquí, que se anime a participar e que se anime a aportar ideas sabendo que sí poden ser boas.